PP e PSOE volveron coincidir no pleno votar a favor de que se cumpra o acordado ao inicio da legislatura con respecto á proporcionalidade da representación nos consellos de administración de Tusa, Incolsa e o Auditorio de Galicia. Segundo denuncian dende a oposición, o goberno local ignorou ese acordo tendo 3 membros de Compostela Aberta neses órganos cando deberían ser 2. O alcalde pola súa parte escúdase na lei xa que o Executivo ten potestade de aprobar esa representación nos órganos municipais en xunta de goberno e non levando o pleno. Así defende que se cumpriu escrupulosamente o acordado ao principio da legislatura. Martiño Noriega ve un trasfondo político en todo isto e acusa a populares e socialistas de querer gobernar dende a oposición. Porque intentan provocar segundas voltas para falar da representación de diferentes empresas do Concello, porque de repente piden declarar de interese turístico a Semana Santa de Santiago a Xunta cando nunca o defenderon dentro do goberno municipal nin o PP nin o PSOE, por non falar de outras cuestións menores como pode ser situacións que non lle preocupan aos veciños como a situación que estamos a vivir nos locais municipais no que a día de hoxe Compostela Aberta todavía non ten dependencias municipais. Claro, esa é a situación que estamos a vivir. Hai xente que quere gobernar dende a oposición e eu creo que non. Aquí se gobernas, goberna. E se non, dialoga, cheguemos a acordos, pero nós o que imos nunha situación así, o que imos é a respetar a cuestión competencial. O alcalde insistiu en que non cumprirá o acordo plenario ou non renunciará a presidir as sociedades municipais. Así as cousas, PP e PSOE están á espera do que faga Martiño Noriega para decidir se dan un paso máis e levan o asunto aos tribunais.